O Club Náutico de Ribeira pechou esta fin de semana a súa tempada de cruceiros coa celebración da Regata Gadis, última proba valedoira para o circuito especial 50 aniversario do club, co que conmemora o seu medio século de vida. A falla de vento durante a xornada do sábado obrigou, ademais de retrasar unha hora a saída, a modificar o trazado nun dos treitos. Con estes cambios, a proba puido disputarse sen incidencias, finalizando na división do regata co triunfo do Ciralla primeiro, seguido do Chispe Tren e o Chío en terceiro lugar. O Camping Riadaro alzouse con triunfo na categoría dos cruceiros regata. Compartiu podio co Náutica Marinas e o Titán en segundo e terceiro posto. Na modalidade de cruceiro tamén foi outro dos habituais quen se fixo co triunfo. O 5 Islas Albariño acabou primeiro por diante do Galopín e do Orlando. Computados os resultados desta proba final, procedeuse a entrega de premios do circuito 50 aniversario do Náutico Ribeirense, conformado polas regatas Frinsa, Congalsa e Gadis. O seu presidente, José Luis Torres Colomer, fixo entrega dos trofeos aos gañadores en cada unha das categorías. O Ciralla primeiro en regata, o Camping Riadarosa en cruceiro e o Galopín en cruceiro regata.